destas concentracións que se están a celebrar no conxunto do Estado español non é outro que o chamado Plan Europeo sobre o futuro das pensións en Europa. Estamos a falar de que se están movendo cousas, pero esas cousas non se están movendo solamente aquí no Estado español, se están movendo no conxunto da Unión Europea. Se están tomando decisións de forma cara a un futuro donde as pensións públicas desaparezcan da escena. Hai unha estrategia clara para privatizar todo e as pensións, polo tanto, forman parte tamén dese todo. Decía antes que o punto estrela destas concentracións é que estamos metendo nocións nos concellos en rexeitamento a intención de privatizar as pensións públicas a través do chamado Produto Europeo de Pensións Individuais, compañeiros e compañeiras. Están a diseñar un futuro para que desaparezcan definitivamente as pensións solidarias, as pensións justas, as pensións de reparto que temos en estes momentos en gran parte dos Estados europeos. Hai un plan conocido como Plan Paneuropeo, con desgravacións fiscais con o objetivo de favorecer as aseguradoras e a banca privada, e queremos instar aos concellos a aprobación de unha moción que vamos a presentar nos concellos dirixida ao Goberno español, ao Congreso dos Diputados, Parlamento Europeo, Defensor do Pobo, e o objetivo é de acatamento da Carta Magna para actualizar así o poder adquisitivo das pensións. Queremos que na Constitución se garantice a todos os cidadáns desde o momento que nacen a ter un futuro medianamente digno. É dicir, as pensións deben ser garantizadas da mesma maneira que o é a sanidade ou o ensino público. Por lo tanto, decir que xa iniciamos a meter mocións en todos os concellos da comarca de Ferrol, ao igual que o están a facer o conxunto de compañeiros e compañeiros no Estado español. O próximo xoves, día 26 de abril, vamos a intervir no pleno ordinario do Concello de Ferrol como fin de expresar as nosas demandas e anunciar movilización social en coordinación con as distintas plataformas a nivel de Galicia e do Estado español. Compañeiros e compañeiras, posiblemente o día 30 deste mes se acorde unha nova movilización. En todo caso, vamos a estar á expectativa porque unha vez que teñamos claro que o día 30 temos a movilización, nos vamos a poñer en contacto a través dos medios de comunicación e a través de outros medios. Decía que nos vamos a poñer en contacto con todos vosotros para de novo incorporarnos a unha nova movilización. É necesario facer un chamamento á unidade de nación. Estou pensando que hai algúns agentes sociais que deben de incorporarse de forma clara a esta movilización ciudadana. Non podemos levar cada unha bandeira distinta e unha pancarta distinta, compañeiros e compañeiras. A situación é de unha gravedade tal que non podemos permitirnos ese luxo. Por lo tanto, chamamento a que eses entes sociais se incorporen de unha puñetera vez e de forma clara a esta movilización ciudadana. Estamos facendo este chamamento porque esperamos ter unha resposta en positivo, porque que senón, aparte de que a división non favorece a nadie, pero tampouco a eles os vai a favorecer. Por lo tanto, non sei se o compañeiro Nicasio vai a cerrar
esta concentración. Entonces deixo a palabra. Tenéis que perdoar estes inconvenientes. O como decía Pablo, nosotros creemos desde a plataforma, como lo dixen anteriormente, que nacimos picando pedra, que nacimos cando nadie tiña en conta ao colectivo pensionista ni o que se nos estaba facendo, porque non solamente non se nos subía a nivel do IPC, sino que nos estaban roubando. Nos estaban roubando e encima nosotros éramos o sostén que o Estado deixou de ter, porque nosotros éramos o sostén de aqueles que quedaban no camiño, como éramos nosos fillos, os nosos netos e todas as familias. Por lo tanto, pedimos e reflexionamos a aqueles colectivos ou aqueles que dicen representar a clase obreira que se teñen que sumar a este movimento cidadá, que vai máis alá das siglas, dos partidos políticos e do que cada un pense de cada tema. Pero decimos tamén claramente, a plataforma e a coordinadora a nivel estatal que naceu picando pedra, cando nin Dios se sumaba a este tema ni salía á calle, tamén lles decimos que os planteamientos teñen que ser claros. Unidade sí, pero baixo os mismos planteamientos. E cando decimos os mismos planteamientos, lles decimos que a reforma do 2011, a reforma de Zapatero, que firmaron os agentes sociales e que nos levaron a unha folga xeral, teñen que revertirse tamén. E non poden decir que a da 2011 no, a dos 2011 a do 2013. E temos que decir algo máis, O Pacto de Toledo hoxe en día non é a solución. Non é a solución porque os pactos os rompen cando lles dá a gana. Cando dice o goberno de turno que hai unha crise, ou hai unha guerra ou hai unha hambruna, deciden cortar polo sano. Por lo tanto, decimos, os pactos de Toledo non. Queremos estar os pensionistas na resolución do problema, porque somos os afectados. E decimos máis, blindaje na Constitución, igual que está blindado o estilo de Estado que temos monarquía, e porque non podemos ter outra cousa. Por eso decimos blindaje na Constitución e fora reformas laborales. Os cartos os hai, o que non hai é intención política de traballar para os ciudadanos. Ese é o problema, e por eso quitan aos economistas e quitan a todos Dios a decir que somos tontos. Levaron un repaso na sexta este sábado. Pois fagámoslle saber que o repaso non o teñen na sexta, o teñen na calle. O teñen na calle con unidade de todos nós. O van a ter. E hai que acordarse que a festa da democracia non é cada 4 anos, que é cando nos deixan ser demócratas, é cando nos deixan facer política. Pois non, facemos política todos os días. Nosotros tamén facemos política. Que se enteren. Pero temos que, xa dixen anteriormente, temos calada a enfermedade, temos calada a medicina e temos calada tamén o remedio. E o remedio é dentro de 4 anos. Agora non, ainda máis cerca. Dentro de pouquinho tamén temos o remedio. Hai que votalos. Por favor, demostrade que Ferrolterra existe, que está no mapa. Xente e xente. Ferrolterra existe. Bueno, eu creo que podemos dar por finalizada esta concentración, estando tanto, como decíamos antes, das noticias que vayan aparecendo. E nada máis, gracias a todos por asistir e adiante.